Escribir en galego é moi doado e van ver que é certo. Hoxe imos coñecer unha moza polaca que, en canto aprendeu galego e leu a castelao, dixo: isto os meus compatriotas teñen que coñecelo, e púxose a traducir a castelao ao polaco. Ímolo ver. Hoxe imos falar da acentuación de A e de O. Chamou a mestra. Chamou a mestra. Mestra. A pronuncia do A é o que nos permite distinguir o significado das dúas frases. En chamou a mestra é a mestra que chama. Sabémolo porque a pronuncia do A é breve. En chamou a mestra é a que recibe a chamada. Sabémolo porque o A se pronuncia máis aberto e máis longo. A explicación é que neste segundo caso o que temos realmente son dous As, que xuntamos na pronuncia. Na escrita, esta diferenza sinalámola marcando o segundo A cun tilde. Vexamos agora a pronuncia do O. Chamou o mestre. Chamou o mestre. Mestre. En chamou o mestre o O pronúnciase pechado, o que nos indica que o mestre realizou a chamada. En chamou o mestre o O pronúnciase aberto, o que nos indica que o mestre recibiu a chamada. A explicación é que tamén neste segundo caso se contrae a pronuncia dun A máis un O. Na escrita neste caso temos dúas opcións. Podemos optar por colocar un til sobre o O e tamén podemos escribir AO. Iso sí, debemos lembrar que a lectura nunca pode ser AO e que falando sempre hai que pronunciar un O aberto. Chamou o mestre. Ben falado. Nie poszła do szkoły, bo nie miała sukienki, a wołają ją Marquesinia. Nie próbowała innych smakołyków nad kostkę cukru, a wołają ją Marquesinia. Jej matka jest tak uboga, że pracuje na dniówkę w domu markiza, a mimo to wołają ją Marquesinia. Soy Anna Stankiewicz, soy licenciada de Filología Hispánica por la Universidad de Cracovia, en Polonia. Estoy aquí no Centro Ramón Pinheiro, Investigación en Humanidades, para hacer un proyecto sobre castelao, que es la traducción de castelao ao polaco. Non coñecía galego e a primeira cousa que daba na man, primeiro libro foi o libro de cousas de castelao. Gustoume tanto que decidí continuar. Sempre é moi difícil traducir unha cultura a outra polos elementos que son específicos para unha cultura e non existen noutra cultura. O galego ten unha vantaxe que normalmente considérase unha desvantaxe, pero eu insisto que é unha vantaxe, que o galego renace do dialectismo e gracias a iso ten unha variedade enorme de vocabulario, é un idioma moi rico. Non tivetes problemas para atopar equivalentes en polaco? Elementos de xeografía, como ría, elementos de cultura, do baile galego, muiñeira, atoruxos. Os nomes, por exemplo, Migueliño, non podía facer de isto Michałek, que sería a versión polaca. Por que é algo tan galego? O polaco non axuda moito no galego. Non ten moito que ver. A parte dese dito popular, que coincide o dito polaco co dito galego, que di, cando chove o dá o sol, a meiga bate a manteiga. En polaco eso equivaldría a un dito: deszczyk pada, słońce świeci, czarownica masło pleci. Un paxaro grande e negro. Corvo. O bicho que fai o mel. Abella. Como se lle chama a casa dos paxaros? Niño. Ves como sabes? Imos dicir unha palabra sobre o lobo. Cando unha persoa está moi exixente e decátase de que se segue exixindo el tamén vai padecer consecuencias negativas, rebaixa o seu nivel e entón decimos viulle as orellas ao lobo. O lobo é un animal que intimida e mesmo din que cando un o ve queda se enfada.
Por iso, cando chega onda nós unha persoa coa voz tomada, rouca, roufeña, decímoslle, sei que avíchelo lobo. Ben, pois non habendo lobos, vostedes falen e falen ben.